Esta mañá presentábase a 29ª bandeira Concello de Boiro. A regata, que corresponde coa 18ª proba puntuable da Euskolabel Liga 2019, terá lugar este vindeiro domingo, a partir das 12 da mañá, na enseada do Porto de Cabo de Cruz. A organización desta bandeira corre a cargo do equipo anfitrión, o Club de Remo Cabo de Cruz, que loita por acadar a permanencia na competición, na élite do remo a nivel nacional. Unha regata máis para disfrutar, para demostrar a seriedade e o traballo e o compromiso do Club de Remo de Cabo de Cruz, onde intentaremos non defraudar aos aficionados, directiva e como non, pois ao Concello de Boiro e ao alcalde por o compromiso que ten con nós de patrocinar esta bandeira. Ahora mismo, pois Cabo de Cruz se encontra en unha posición cómoda en canto a manter a categoría. Estamos de octavos con 80 puntos, por encima de Kaiku e bueno, temos aí pois a Ondarroa que tamén está un pouco o seguinte que está por encima noso de sétimo. Dende o Concello destacaron a importancia desta proba e o feito de que o municipio volva a acoller esta regata da Liga ACT de Traíñas. Quero poñer en valor aos nosos deportistas, aos nosos remeiros de Boiro, porque están competindo contra xente profesional, cando eles son todos traballadores que salen de traballar en moitos casos ás 11 da noite para incorporarse aos entrenamentos. Iso ten un mérito, tremendo, non? Esperamos que teñamos moita xente no municipio que disfruten do noso turismo, da nosa gastronomía e, como non podía ser, tamén do deporte. Isto que fai é que poñamos en Boiro nun listo moi grande e que traíamos turismo para a nosa zona. A presentación da bandeira tamén asistiu unha delegación do Club de Remo de Orio, equipo que comanda a clasificación xeral da Liga Euskolabel e que aproveitaron este desplazamento a Boiro para acompañar os seus remeiros.